Bueno, eu teño que... Bueno, primeiro, sí me preocupa. Preocúpame e moito. O que me dá a sensación é que cada vez temos peores políticos. Desgraciadamente, a xente que temos na política, a xente que non vale para outra cousa, que non valeu para traballar en ninguna empresa e ao final intenta buscarse un hueco na política, porque a xente que valía cada vez vais apartando máis das cousas. E claro, ao final é o que queda. E esta xente, ao tonto, van presentando esta serie de iniciativas, vímolo pois, no tema do lobo. Ao tonto, foron presentando, e agora temos que o lobo non se pode cazar. Temos uns problemas grandísimos, aquí en Galicia xa tamén, o lobo. E estas cousas van quedando aí. Que queren quitar as axudas da PAC. A mí pareceme genial. O que pasa é que, ao mellor, teñen que ser conscientes que se quitan as axudas da PAC non van ser capaces de pagar os alimentos, os ciudadanos. Porque cando se fala das axudas da PAC é moi... Bueno, é triste que falen desto, sobre todo ignorantes, porque non se pode chamar outra cousa máis que ignorantes, porque falan como de subvencións da PAC. A PAC non é unha subvención. A PAC ven a compensar unha pérdida de ingresos que fai máis de 20 anos que se creou, que está anticuadísima, que non chega para cubrir esa pérdida de ingresos dos gandeiros. E é para que a xente poida comprar comida, non é para outra cousa. A xente da cidade, se prescinde da PAC, non vai poder comprar comida. É así de simple. Entón, que a quiten cando queiran, porque no momento que a quiten, nosotros, en vez de cobrar o leite pois a 36 céntimos por poñerche algo, vámoslo cobrar a 45. Evidentemente. E para nós vai ser moito mellor, que non vamos estar dependentes da PAC, que si cumples, que si non cumples, que si xa pago en diciembre, que si xa pago en maio do ano que ven, ao final que nos vemos locos con eso. Pero teñen que ser conscientes de que se a quitan, a xente da cidade, veremos se chega a fin de mes comprando comida, só comprando comida, porque queremos que vayan de turismo, que vayan ao bar, que compren muebles, que compren o que sea, no, porque van ser incapaces de comprar comida, que a PAC está feita para eso.